A praza do Concello de Ribeira acolleu as celebracións polo Día contra a Violencia de Xénero a que se sumaron todos os centros educativos do municipio, así como numerosos colectivos sociais e cidadáns anónimos. O acto comezou cun minuto de silencio e lectura dun manifesto. Concretamente, as mulleres asesinadas este ano foron 38 e dende o último 25 de novembro foron 46 mulleres e 2 menores, as vítimas asesinadas polas parellas ou exparellas pais de menores. A estas lles rendimos homenaxe para visibilizalas, non só hoxe, senón tamén todos esos días. A continuación, os estudantes colocaron fronte á Casa do Concello uns cubos morados elaborados polos centros educativos en representación de cada unha das vítimas, das que leron tamén unha breve reseña. María Cristina tiña 47 anos e 2 fillos menores de idade. Foi asesinada o luns 4 de abril de 2022, en Cuenca. O presunto autor foi a súa exparella, que tamén agrediu ao compañeiro da muller. Os feitos aconteceron no domicilio da muller e cando chegaron os sanitarios a muller xa falecera, presentando varias feridas de arma blanca. Contaba cunha orde de protección en vigor desde finais de 2021. Ibet, 25 anos, Barcelona. A xoven acudiu á policía despois dunha pelea na calle. O día do crimen estaba citada no xuzgado de violencia número 5 da cidade para ratificar o sucedido. O acto rematou cunha actuación a cargo da soprano Esperanza Mara.